O seguinte é un dos últimos, o penúltimo poema do meu último libro, onde o ollar comeza a doer. E di así: o que quede de min serán obxectos, nada. A duración do derradeiro ollar dorido. Ben sei que a materia nunca se destrúe, mas esa lei non atinxe a que desfigura as mans. Esa tenda a consumirse no alento dos obxectos. Será doado recoller as pertenzas todas, encaixalas no recanto de algún álbum de fotos, alén dos lugares en que o ollar nunca parou de doer, tal vez por procurar unha extensión, incompatible co círculo finito da terra. Esa ha de ser a herdanza, o exame formal de algún alento nun reloxo, a sentenza, fora da mirada nada existe. Non sei se converterme en bosque.